Ola amigos e amigas, neste novo tutorial ímonos ocupar dunha área e dunha sonoridade da pandireta que até o de agora non empregáramos, que é esa zona máis grave, que está xusto no centro do instrumento. Até o de agora, lembrades que estivemos traballando solamente nas partes agudas. E que todos os patróns rítmicos que fixemos foron nas partes agudas. Ben, pois agora, e sobre todo coa intención de acentuar, de marcar as terras, de facer cortes ou saltos que advirten que cambia dunha parte, da parte A á parte B, vamos a empezar a empregar esa área máis grave da pandeireta. Así que, de alguna maneira, vamos a empezar a sustituir o concepto dinámico de forte e débil, é dicir, isto, que tan feo me parece, por algo simplesmente de diferencia entre agudo ou máis agudo e máis grave. É dicir, sería isto. Para o cal non fai falta tampouco incrementar en absoluto a dinámica. Para iso o único que tedes que facer é golpeades no medio e volvedes outra vez á posición orixinal. Se movedes un pelín a pandeireta, xa o vades a facer, pero sobre todo desplazando un pelín a man. É iso. En vez de golpear forte, eso abonda para a acentuación. É dicir, sustituir dinámica por unha cuestión tímbrica de máis agudo ou máis grave. E iso é o que nos vai ocupar nos seguintes tutoriais. Iremos pouco a pouco revisando todos os patróns que xa fixemos para engadir ese recurso tímbrico. E nada máis, até aquí este tutorial. E como sempre, amigos, despois de cada tutorial, unha pequena melodía tradicional para que aprendades e a poidades compartir con quen queirades e cantar donde vos preste. Esta chámase Xota da Iazo, no Concello de Frades. Foi unha das primeiras grabacións que eu fixen, lembro perfectamente. Costureiriña bonita, dame unha agulla de prata para sacar esta espiña do corazón que me mata. Do corazón que me mata, ay, ala, ay, ala, la, la, ay, ala, ay, ala, la, la, ay, ala, ay, ala, la, la. Aquí teño unha casada para axudarme a cantar, e as solteiras teñen jarbo, non me queren axudar. Non me queren axudar, ai, ala, la, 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 ai, ala, ai, la, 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 ai, ala, ai, la, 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 la. E nada máis, amigos, amigas, ata aquí chegou este tutorial. Agardo que o disfrutarades. Se vos gustou, xa sabedes, suscribidevos a esta canle. Este pandeiro que toco no... Ay, la, la, ay, la, la, ay, la, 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 la.
Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ai la la, ai la la, ai la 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 la.